boas a todos, especialmente á xente do mar. Hoxe é a primeira entrevista de Mar de Fondo, un programa en formato televisión da revista do Mar, Costa Oeste. E non podíamos empezar millor, porque contamos con don Manuel Ruiz, senador do PP nas Cortes Xerais do Parlamento Español, que acaba de ser nomeado portavoz de pesca. Benvido a Mar de Fondo. Hola, bons días. Manolo, podo dirixirme a ti como Manolo, non? Como vellos conocidos que somos, sin dúbida. Exactamente, porque ademais de conocernos, pois fai anos somos paisanos. Ben, podíamos decir, Manolo, que ti eres un animal político, no bo sentido da palabra, porque empezaste en política no 87, fostes elegido concelleiro po Concello de Ribeira, estuvestes aí ocupando cargos de tenente alcalde, tamén fostes alcalde durante varias legislaturas, e tamén fostes diputado polo PP, e tamén desempeñastes o cargo de portavoz do PP desta formación, non? Entonces, podemos empezar dicindo que non podía haber mellor portavoz de pesca que un político de raza, que ademais é de Ribeira, e que desarrollou a súa carreira no primeiro e máis importante porto pesqueiro de baixura de España, non? Bueno, a verdade é que o primeiro que me sorprendeu do Senado é o nivel que ali hai das persoas que o compoñen, non? Pero por outra parte, si teño que reconocer que o feito de ter sido portavoz, tanto na Diputación como no que é o Parlamento Galego, pois ni máis ni menos haber sido alcalde de un pobo que é o primeiro en importancia de pesca do día, que significa tanto dentro da súa economía como a Ribeira, pois eran factores que xogaban ao meu favor, non? Eu estou moi agradecido que precisamente sexa a miña persoa, que ten unhas amplias vinculacións co sector, incluso dentro da propia familia, pois quen teña a honra de defender a este sector básico para a economía de Galicia e máis básico todavía para a economía da nosa comarca, non? Ben, estamos vivindo unha situación moi difícil en todos os sectores da economía desde que comenzou a guerra de Ucraína e a consiguiente escalada de prezos de todas as materias primas, e da alimentación en xeral. Neste contexto, a Consellería do Mar está facendo se está facendo eco dun estudio da USC, da Universidade de Santiago de Compostela, de que a baixada do IVA aos produtos do mar xerarían 5.000 empleos como consecuencia de que aumentaría o consumo. Esta medida é algo que leva pedindo o PP dende fai tempo. Se é tan beneficiosa como di o PP, por que crees que o goberno central non a leva a cabo? Bueno, eu non sería capaz de respostar o porqué. O que si está claro é que é unha discriminación moi importante con un sector e tamén con un sector importante da alimentación. Non se concibe que se poda estar axudando ao sector agroalimentario e non estar axudando ao sector pesqueiro, non? As disculpas que se poñen de mal pagador, que si o goberno de Rajoy, como si as circunstancias de aquel goberno de ter que evitar un rescate foran as de hoxendía, non? Está claro que, como ben decías, a guerra de Ucraína ou ben o que foi a pandemia, en estes momentos levou pois a un descenso no consumo de peixe, non? E, lóxicamente, se iso unimos con un problema que está pasando o sector, eu creo que o feito de baixar o IVA pode axudar non só a incrementar o que é ese consumo, senón
como ben decías, por eses estudios que hai, a raíz de ese incremento de consumo, pois incrementar tamén o que é a forza de ese sector productivo creando máis postos de traballo, non? Eu, sinceramente, pois non podo ver as razóns que levan a que a pesca e toda a industria transformadora pois que fora excluído desa baixada de precios. Pero, bueno, non me sorprende, non? Hoxe veíamos que España é un dos 12 países que se compromete a non subvencionar o que é precisamente os fósiles, en este caso os hidrocarburos, que tanto dependen a economía primaria, non? Eu non sei se este tipo de cousas que España fai para querer ir á bandeira pois no eido ambiental, o que está facendo é perjudicar gravemente tamén a eses outros eidos que é o económico e o social, non? E, polo tanto, se hoxe en día os nosos barcos siguen necesitando cada vez que sube o precio do gasóleo de axudas, o feito de que España nas vaya a dar, pois volve a ser unha puntilla, como é o do IVA, e como son moitas cousas que están ocurrindo que ao final fan que o sector este en estes momentos en unha etapa de dificultade, non? Porque, ademais, se dá a contradición de que a maioría dos países europeos pois si reduciron o IVA destos alimentos de primeira necesidade, por así decirlo, non? Sí, entre eles, pois, dentro da propia Península Ibérica, pois Portugal, non? Pero ademais é que o que estamos incidindo é que a maioría do peixe que se consume que veña de fora. E todo o mundo sabe que as exixencias de todo tipo, incluso as ambientales ou de etiquetado ou outras, pois non son as mismas que se lle exigen aos nosos produtos, non? Polo tanto, sempre é unha guerra na que estamos loitando en desigualdade de condicións con outros países e con outras especies que se introducen no noso mercado e xa se sabe, unha vez que se perde mercado, outros o van a atopar, non? E o feito, pois, de reducir o IVA, eu creo que, como fixeron outros países, non só incrementaría a produción, senón tamén o consumo, non? Senón tamén que axudaría a esa economía maltrecha nestes momentos. Está claro. Neste eido que acabas de introducir ti, o sector da pesca é estratégico, é moi importante para Galicia, non? Pero nos últimos anos o norte de Portugal pois está tomando decisións que nos afectan directamente, non? Ti acabas de dicir algunha, no senso de que poden retrasar non, mas ben restar actividade e produción no sector da pesca de Galicia, non? Ti ves nesto realmente como un peligro ou no caso afirmativo de que o vexas así, que medidas crees que habría que tomar para poder contrarrestar todo isto? Bueno, ao final, os dereitos que teñen cada país no que é a pesca, pois dependen da propia Unión Europea, non? Eu creo que hai bo contactos entre o que son os dous estados e aí debíase estar o marco, sobre todo, de esa entente que debe haber, non? Eu recórdome como fai anos, mentras a nosa flota de arrastre non podía salir, a frota portuguesa que operaba nas nosas aguas salía e incluso vendía nos días na que a nosa flota tiña que estar amarrada, non? Son cousas que se foron arranxando, pero en definitiva nós temos que pensar que esa comunicación entre eses gobernos para evitar o que poden ser os perxuicios para a nosa flota debíanse dar a máxima altura e creo que eso sería beneficioso, non? Eu xa non me refería tan só ao mellor ás cotas de pesca que, como ti dis, dependen de negociacións con terceiros países, non? Que veñen de Europa, senón a decisións máis daqui, por así dicilo, non? Como poden ser medidas de transporte, medidas de implantación de industrias que
que se iban a implantar en Galicia que tiñan que ver co sector que se van para Portugal, o sea, cousas que son máis ben daqui, decisións que son do goberno de Galicia en algunha medida, pero, bueno, quen ten a última, ás veces a última palabra é o goberno central nunhas cousas e noutras Galicia non. Por aí se perderon cousas, non? Bueno, eu creo que ao final a industria vai a donde máis rentabilidade cree que pode ter. Hoxe en día as condicións na que un se pode establecer en Portugal, as que se pode establecer en España siguen sendo diferentes, non? É dicir, mesmo para adquirir chan industrial, vemos como tamén esa industria mar pois sigue sin ser unha das afortunadas con PERTES, é dicir, hai moitas cousas que eu creo que se poderían facer pois para intentar mitigar as consecuencias de ese beneficio que se pode obter en Portugal. Por outra parte, bueno, tamén temos que ver que a nosa industria transformadora está facéndose con gran parte do que é ese mercado portugués, tanto na produción como a hora de ofertar o produto, e ao final sempre acaba sendo un equilibrio, non? Cousas que normalmente nós vemos as que nos poden estar perxudicando, e efectivamente así é, pero moitas veces non vemos tamén a que nos permite pois que no mundo globalizado ao final implantarnos con importantes conserveras e outra industria transformadora en chan portugués, non? Que ao final pois sempre beneficia tamén nas propias inversións desas empresas no chan galego, non? Ao final, bueno, a miña opinión ten que ver un pouco con eso, non? No mundo globalizado sempre intentamos coller só as ventaxas, pero tamén algún inconveniente da cercanía sempre existe, non? Está claro, está claro. O que pasa é que Portugal ás veces nos está tomando a dianteira, non? Nos tomou a dianteira co tema do aeroporto, de Oporto, por exemplo, non? Que, bueno, os galegos, como digo eu, somos minifundistas, somos propietarios e queremos ter de todo, non se poden ter 3 aeropuertos a 40 kilómetros, e se non hai vuelos internacionales, como pasa co Oporto, non? E agora queren facer o mismo co Porto, de Oporto tamén, e incluso Viana do Castelo tamén e tal, que pode quitar tráfico, pode quitar mercancías, e depois, aparte está o tema das negociacións que hai co tren de vía de alta velocidade, conexión xa co norte de Europa, e por encima ahora tamén que Europa nos deixa fora do tema do viaducto dos combustibles verdes, o sea, todo eso me parece que está perxudicando aquí o tema este do acueducto das vías de comunicación tanto a Galicia como a Portugal, non? E ao norte. Bueno, é que moitas veces nós temos unha idea de Portugal que non corresponde xa ca realidade. Portugal é un país que está crecendo, que fai moitas cousas ben e que sobre todo ten unha cabecera desa eurorrexión e sobre todo do norte de Portugal como é o Porto, donde centraliza máis as súas decisións, efectivamente, non? Ao final eu que teño que ser un asiduo pois usuario dos aeroportos, vemos como os avións salen á mesma hora de Santiago, de Coruña e de Vigo no mesmo destino e despois non temos esas frecuencias e esos horarios diferentes e aínda os nosos aeropuertos non están conectados, mentras ao final a diversidade de vuelos donde o centralizaron pois é moito maior. Eso mismo pois se pode aplicar a outros ámbitos, como decías, non? O mesmo pois Leixoes, o Porto, é dicir, eles teñen ben claro cal ten que ser o seu esforzo en buscar o que é un mercado como o galego, importante para eles, e a verdade é que fan moitas cousas ben e nós teríamos que poñer as pilas para moitas veces deixar, como decías, ese minifundismo, ese localismo, para pensar no que é o maior beneficio pois para Galicia, non? Estamos falando do Puerto Seco ahora en Salvaterra e xa os portugueses tamén están traballando no seu. Ao final é o que decía, non? Que sendo unha eurorrexión
con intereses similares, ao final o que chegue primeiro e o que faga as cousas mellor, pois se vai a levar o mellor tamén desta tallada, non? Está claro, pero o que non podemos facer é que nós somos, como xa dixen, unha potencia pesqueira no mar. O Porto de Vigo é un dos máis importantes a nivel tránsito de barcos, non só de mercancías, sino tamén de pesca, incluso de recreo. Coruña, bueno, o vello Porto de Coruña tamén, o tema do recreo e de pesca ten moita importancia. Agora está o tema do porto exterior que está aí moi ben, non se sabe que facer con el. O sea, o que temos que facer Galicia parece que se está quedando un pouco, non sei se dormida, ou ao mellor deixando as cousas que vayan pola súa inercia sin tomar decisións, e ao final pois perdes control sobre o sector, e o sector se ve afectado, que eu dicía que podamos perder capacidade e potencialidade, non? Bueno, é que todo é cuestión de intereses, non? Eu vexo que o goberno portugués ten un interés que non ten o goberno español, por exemplo, non que a infraestructura ferroviaria, vemos como nos quedamos fora de todo o que significa o hidróxeno verde, e polo tanto son, digamos, estrategias de cada goberno no que parece que o goberno español non está tan interesado en tomar as medidas necesarias para que esa relación co norte de Portugal non só sea frutífera, sino incluso máis beneficiosa para nós do que é xendía, non? Se non tomamos as medidas adecuadas, pois evidentemente acabará sendo o aeroporto de Oporto o primeiro aeroporto galego, como acabará outras infraestructuras de Portugal por encima das nosas. Eu creo que España en ese sentido pois ten que poñerse as pilas sobre decisións nas que evidentemente creo que non está facendo, como estas que poñía, por exemplo, non? Ben, neste eido seguimos, dícese, é unha palabra, non, que se comenta por aí, dícese que o Senado é como se fora un cementerio de elefantes, non? No sentido de que parece ser que é o retiro dos políticos, non? E de que a actividade do Senado, a súa influencia política, é mínima. Que opinas ao respecto? Concretamente, é realmente así? Ou que medidas pode facer o Senado? E ti, como portavoz de pesca, que podes facer e que medidas podes tomar e levar a cabo para que Galicia pois salga beneficiada? Bueno, vamos a ver. Eu, como decía antes, a primeira das miñas sorpresas foi a categoría intelectual, a categoría de os senadores que compoñen esta 15ª legislatura. Eso de cementario de elefantes eu creo que por dúas razóns, non? A primeira porque quizá o que se fai, que hai moito traballo, non se transmita á sociedade, e o segundo porque a imaxen que teñen do Senado é de xente maior. Eu podo decir que con recén cumplidos 66 anos non creo que haya 10 personas maiores que a mí no Senado, co cual quero decir que a edad media digamos, as actividades profesionais ou políticas de quen o compoñen é de xente nova e de xente que ten moito futuro por diante. Dito eso, si efectivamente o Senado creo que nunca representou o que debía representar, unha Cámara de representación territorial, donde en estos momentos creo que o feito de ter un goberno como temos vendido a outros intereses, basicamente nacionalistas e independentistas, tendo en conta que o Senado ten unha maioría absoluta do que é o Partido Popular, creo que o traballo do Senado vaise a ver fortalecido e, sobre todo, vaise a ver na propia sociedade, non? Estos días víamos mismo como esa
pois comisión de comisións autónomas, pois se está reunindo asiduamente, como teñen protagonismo que son os territorios e como, pois, eu creo que pode ser un contrapeso a ese poder que o goberno actual, vía decreto lei, pois está tendo pois en todas e cada unha prácticamente das súas actuacións, non? Por lo tanto, temos unha labor moi importante, estáse traballando, mismo agora vemos como a propia pois esa lei de amnistía que se pretende se leva a través de unha proposición de lei, é dicir, non por o goberno, senón con un grupo político, co cual evitan o que se deben ser os informes pois de altos organismos, Consejo de Estado, Tribunal, bueno, o Consejo General de Poder Judicial, cousas que a través do Senado se van a reclamar e que, polo tanto, os antecedentes claros do que se está facendo e pretendendo pois se van a levar a cabo no Senado e non como vemos no Congreso, onde se quer pasar un rodillo que creo que non representa a maioría do pueblo español, non? Ben, vamos a ir máis ao concreto. Acabas de ser todavía nomeado fai uns días como portavoz de pesca, non? Entonces, por dicilo así, non tuveches tempo a decir, pois, facer unha estrutura de traballo e de obxectivos que te planteas na legislatura, non? Pero, como home de mar, como dixen, dun porto moi importante como a Ribeira, pois eres coñecedor do sector, non? Entonces eu me imagino que ti sabes conoces ben cales son as carencias ou onde flaquea o sector, entonces me imagino que terás unha idea clara de máis ou menos a donde vas a dirixir ou polo que vas a loitar para conseguir, non? Tes unha idea Bueno, máis. son moitas cousas, non? En estes momentos, si falamos de medidas que acollerían a todo o sector, non aos sectores concretos, eu creo que a baixada do IVA é algo pertinente e importante, prioritario, mesmo podíamos decir, para esa cadea mar-industria, tamén vamos, ca creación de PERTES específicos, non? Donde tamén se exclueu e se inclueu ao sector agroalimentario, ca propia baixada do IVA, pero estamos a falar dun reglamento de control que eu creo que necesita, sobre todo, información na súa aplicación. Estamos a falar en estes momentos, de unha grave crisis o sector marisquero nas nosas rías. Creo que aí hai que incidir non só en axudas a través da declaración de zona catastrófica, senón tamén seguir analizando cas propias cofradías, ca universidade, cales son as causas e, sobre todo, cal é o camiño que temos que seguir recorrendo para que influya nunha menor medida todo o que significa o cambio climático. Estamos a falar de produtos que veñen de outros países cun etiquetado pois que non é acorde ao que nós temos ou que non se sabe a procedencia real dese produto. Vemos como produtos veganos se meten como produtos de peixe, vemos como en estes momentos o sector do mexillón está tamén tendo problemas polo que pois estes propios temporais, co que é a temperatura de agua, co que é a recría, etcétera, etcétera, non? É dicir, o mar sempre xera problemas e creo que temos que estar en estes momentos en riba deles para intentar axudar no máximo posible, non? Hoxe mesmo, como decía, esa aprobación por parte do goberno de España de que non se van a subvencionar os combustibles fósiles, pois espero que non veña unha subida do que é o gasóleo, porque o que vai a facer é que a nosa flota teña que quedar en terra. Hai o problema desa regeneración profesional. É dicir, hai moitas cousas nas que eu creo que podemos incidir para intentar, cando menos, que o goberno tome conciencia destes problemas e seguramente algún tamén axudaremos a resolver, non?
está claro que traballo non che vai faltar, non? No, se xa contamos con eso. Ben, imos a ir terminando, entrastes ti xa si de refilón non, senón xa o nomeaches non. Agora que se acerca a Navidad, nunha época de enchentas, por así dicirlo, non? Como se di en Galicia, donde o marisco pois non pode faltar, o marisco galego, ademais, non pode faltar da mesa, non? Entonces, evidentemente non podemos loitar contra a situación climatolóxica, non? Vimos de un verán cun calor inmenso, se comentaba que o inverno iba a ser tamén caluroso, sin embargo foi moi chuvioso, e todo isto pois produzo o que ti dis, non? Grandes perdas para o sector marisqueiro, que prácticamente é moi importante en todas as rías galegas, non? Ayer precisamente, creo que sí, ayer, o sábado e o domingo, creo que o conselleiro Antonio Villares, a máis o director xeral, Basanta, estuveron en Europa para demandar a zona de emerxencia, que o que ti dixeches, polo cal supoño que estás de acordo en que se declare zona de emerxencia, non? Pero é Europa quen ten que declarala ou tamén a pode declarar España? Se poden conseguir axudas nos dous sitios ou... Non, basicamente depende, a declaración de zona catastrófica depende do goberno do Estado, é un, digamos, mecanismo moito máis axeitado porque afecta ou pode axudar tanto ás perdas de produción como ás persoas, á propia industria transformadora, ten rebaixas nas propias cotas da Seguridade Social, pero ao final é unha decisión do goberno que tomou en outros moitos ámbitos, non? Polo tanto, bueno, o feito de que se estuvera negociando en Bruselas, como dis, pois ten que ver sobre todo con que ali se están estes momentos pois debatindo o reparto de cuotas e Galicia pois sempre está para aportar todos os datos que se necesiten a prol de o sector e a ver si en esta ocasión as decisións pois son o menos gravosas posibles ou ben podan beneficiar e aumentar en moitos sectores o que son esas cuotas, non? Pero non, ese é algo que directamente o goberno español podía tomar esa decisión e unha vez máis pois non está facendo, como falábamos do tema do IVA. Pensemos que a importancia que ten pois no seu produto interior bruto, ou sea, a importancia que ten na súa economía en España, no conxunto, e en Galicia totalmente diferente. Eu creo que a veces hai unha visión de que, bueno, se non temos pesca tampouco perdemos tanto, porque significa o 1%, e non pasa tanto que se subimos en turismo, pois o compensamos. Pero non é así. Eu creo que é a fórmula ou forma básica de vivir do galego. En sitios como Ribeira representan un 40% da súa economía, cada posto de traballo no mar xera pois 10 en terra, multiplica o que son as inversións, é dicir, en definitiva, que ao final é un tema de que se lle dé a importancia que realmente ten, como se lle dá a outros produtos agroalimentarios, non? Por iso eu creo que a decisión do Senado de que por primeira vez na historia haya unha comisión de pesca que non teña que ver ca Comisión de Agricultura consumo, pois eu creo que é algo importante e que creo que pode axudar a centralizar os problemas do sector de unha forma que moitas veces se veían tapados por os problemas que teñen outros sectores non productivos como o agro. Ben, creo que debemos ser, non sei, debemos ser máis loitadores, ao mellor igual cos franceses, non? Donde somos, temos produción, éramos líderes a nivel europeo en pesca, en agricultura e tal, todo eso se foi perdendo un pouco, non? Entonces, quizás non só o goberno, sino tamén
todos os que traballamos e vivimos de calquer sector temos que loitar polo sector, non? Os franceses é un exemplo claro, aínda que a min non é un exemplo porque é vandalismo, non? E non se debe facer eso, pero demostra que eles van a morte a pelear polo seu, non? Entonces, nós temos que facer o mesmo. Non son tampouco partidario dese tipo de medidas a Unión Europea que ten que garantizar precisamente a liberdade de tránsito, pero é verdad que eles son un país de tránsito dos nosos produtos. Nós ao final estamos na esquina e daqui, salvo que vaya en dirección a Marrocos, non temos casi esa posibilidade de ser tan vándalos como eles. Sin embargo, non creo que esa sea a solución, pero ao final sí o que fan é digamos, prender unha mecha que fai que a Unión Europea vexa o seu problema, non vexa o dos demais, non? Ao final, bueno, creo que o mercado Europa, non iba a decir o mercado común que xa pasou a historia, Europa é a que ten que garantir precisamente un dos piares que alumbrou a súa Constitución, non? Que é a libertad de tránsito e a libertad de comercio. Se facemos cousas mellor, pois a veces os franceses o que deberían facer é tirarse dos pelos e copiar en vez de tirar o que é os nosos produtos, non? Estou completamente de acordo contigo, non estou de acordo coa violencia, máis que nada puñía o énfasis no, por así dicilo, no ardor que poñen en defender os seus intereses, non? Como ti dis, Sí, Europa... porque iso abre un telediario e se ven todos lados, entonces saben moi ben o que pretende, non? Ao final, pois 4 camións ou 40 ao final pois abren os telediarios de media Europa. Eso ao final o que se ve cando protestan é que deben ter algún problema, pero bueno, ao final para eso están precisamente as autoridades comunitarias. A ver si Pedro Sánchez, que ahora se leva moi ben con Marruecos, influye en que non pasen os produtos marroquíes, non? Porque, bueno, se nos acaba o tempo, Manolo, foi un placer terche no primeiro programa, espero terche moitas veces máis. Oye, agradezcoche un montón a túa presenza e disponibilidade. E nada, só queda despedirme de todos vós, especialmente da xente do mar, como diga. Gracias, Manolo, e hasta outro programa. A túa disposición para o que necesites. Esta cantas veces necesites. Gracias, José. Moi ben, moitas gracias. Gracias.